existía unanimidade na transferencia dende hai xa máis dunha década. Esa unanimidade vese ahora rachada. O Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista, xunto cun partido Sumar que nada ten que ver con esta comunidade autónoma, decidiron romper esa unanimidade porque o que hoxe se debate nesa Comisión de Transportes en Madrid nada ten que ver coa transferencia aprobado no Parlamento galego. O Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista pretenden que en Galicia asumamos custos que non nos corresponden, pretenden que asumamos un incremento tarifario que non nos corresponde, pretenden que asumamos bonificacións que non nos corresponden e pretenden tamén que asumamos as posibles consecuencias desa posible nulidade das prórrogas que se está a dictaminar na Comisión Europea e de que Galicia non sabe nada toda vez que o Goberno Central nos nega esa información. Dende logo, o que temos claro é que esta transferencia que se debate hoxe en nada, repito, se parece a que aprobamos aquí neste Parlamento. Por tanto, dende o Executivo Galego, dende esta Consellería, solicitamos ao Partido Popular que diga non a esta transferencia non rebaixada, senón podemos dicir unha transferencia outlet, repito, que nada ten que ver co que se aprobou no Parlamento Galego, e unha transferencia que pon nunha situación cómoda, se me permitides, a Pedro Sánchez, que supón unha hipoteca para galegos e galegas que, por suposto, non podemos asumir. Solicitamos que opere o sentido común e que se volva ao texto orixinal aprobado por unanimidade na Cámara Galega.